O 12 de agosto, unha parella de policías visítanos na casa e nos comunica que vayamos a Ferrol, que pasou algo importante, que debemos de ir ali. Entón, oímos voces na rúa, asomámonos e vimos que estaba rodeada a casa. Son moitos. Mentres escoitábamos pois as ráfagas, sempre estabas pensando, bueno, pois sigue vivo. Estou vendo a televisión e escoito a noticia dun tiroteo no Ferrol, non me fixo falta nada máis. Fun á casa destes e, bueno, cerraron a abrir e de repente abriron as portas e 6 metralletas así. E eu, de verdade, entré contentísima na cadea. Porque me dixen, a onde vas tan contenta? Porque para min era o fin dos interrogatorios. Eles foron os primeiros que a primeira xeración de xoves que se forxou na loita do 68, na loita labrega, na loita universitaria e na loita obreira. Partimos de nada. Buscamos elemento humano, buscamos cobertura, buscamos alternativas. Nosa intención era que non quedase un sector social sen unha alternativa. O actual réxime non aceptou para nada, de principio, que ningún asesinato do tardofranquismo fora un asesinato.